O consistorio noiés foi o escenario escollido para a presentación dunha nova edición da Andaina Solidaria en favor da Asociación Misela, que organiza o Club Trabandainas en colaboración co Concello. A cita será este vindeiro domingo 24 de novembro, con saída ás 10 da mañá dende a Alameda. Dende a organización animaron a participar na andaina de preto de 12 km de percorrido, cun perfil medio baixo. Unha ruta solidaria que dé pé a que poidan participar todos os públicos, de xeito que a facemos o máis fácil posible. Máis fácil que isto sería só pasear por o paseo marítimo, nada máis. O resto, si queremos ir por algúns sendeiros, porque queremos combinar un poquinho tamén o que é o monte, mar e río, si queremos facer uso dos sendeiros, algo temos que subir ao monte, pero é moi suave, moi suave. Dende o Concello, que volve a colaborar con esta andaina, destacaron a importancia deste tipo de iniciativas cun marcado carácter solidario, xa que todo o recadado na proba irá a parar á Misela, unha entidade sen ánimo de lucro que axuda as persoas con algún tipo de diversidade funcional. Si xa facer deporte é moi bo, pois si en este caso cando é solidario e a favor da inclusión social, pois moito mellor. Entonces queremos dar as gracias aos Trabandainas por esta iniciativa que xa é a 7ª, e máis por todo o traballo que fan, visionando todos os camiños que hai na nosa vila e poder levarnos polas mellores rutas e que a xente as conoza. Percorrer lugares da nosa vila con moito encanto, habitualmente eles pois se empeñan en facer unhas rutas con un atractivo que suele ser pois espectacular e a vez disfrutar do deporte e facendo de que isto sexa pois unha misión solidaria, unha gran misión solidaria que creemos que é tan importante para esta asociación como é a Misela. As inscricións para poder participar na proba están aínda abertas, podéndose realizar ata este xoves, a través da propia páxina de Trabandainas ou a través de Cronocheck. O seu custe será de 5 euros, aínda que os que o desexen poderán realizar unha aportación maior. Hai 3 opcións de inscripción. A básica, que son 5 euros participando, logo hai unha opción que é a colaboración sin participación, para quen non pode sair a andar, pois que poida aportar tamén a súa dozón, son 5 euros tamén, e logo temos dúas a maiores que son unha colaboración suprema e unha colaboración extra, que serían ou 10 euros ou 20 euros. A organización agarda superar as cifras de participación da edición anterior e achegarse aos 500 asistentes. Toda a recadación que vai destinada